Cuidadoras a domicilio. Poucos homes, son todas mulleres. As cuidadoras a domicilio, además de que pasaron mal, que tiveron moito traballo, estiveron aí, ao pé do cañón. Caixeras de supermercados, de tendas, de fruterías, Eu penso que moitísimos dos traballos que se mantuveron durante o confinamento eran feitos por mulleres, pero moitos, moitos. Que yo van a valorar? Teño dudas, non o creo. Donde estou eu, no meu grupo, somos mulleres casi todas. Bueno, temos un home. No meu entorno, no centro de saúde onde traballo eu, hai un home, pero somos todas mulleres. O mesmo traballo que facemos nós, fanos os homes. Eu aí sí que non vexo diferencias en torno ao laboral, pero claro, somos un 70% máis mulleres. É como que se ve que é un traballo de mulleres. Nos servizos sociais comunitarios, xa con crisis ou sen crisis, traballamos maioritariamente con mulleres, son as que se encargan de vir a pedir apoios para resolver problemas puntuais ou problemas máis estruturais. Sí, eu en canto abrimos, o que notei, claro, ao principio, como ainda os centros comerciales non estaban abertos, tamén é verdad, entonces notaba ese comentario de decir, é que me acordeime moito de vos, do comercio pequeno. Esa empatía que xente que non conoces de nada e que así, sin máis, que che comente, para min foi super importante, é un ánimo, sabes, dábache aí un empuxón, dicir, que guai. Eu lle non vi que nos valoraran como merecen as mulleres hoxe en día. Os homes non sei hoxe en día se o farán, naqueles tempos nosos non o facían, non valoraban o traballo da muller. Nós tiñamos moito medo porque non tiñamos protección ningunha ao principio, a xente non guardaba distancia ningunha, non había mascarillas, non había nada e nada, con medo. Como un pouco que o tiñamos asumido, que estábamos todos contaxiados xa. O noso era asumido. Un aplauso polas caixeras do supermercado, porque que traballo tan valorado? Que va, dentro dos meses a xente se olvidou. Se ese traballo fixeron homes, iba a valorar moitísimo máis. Se o traballo de cuidadora a domicilio, de caixera do supermercado, de calquer traballo destos, houbera o mesmo número de homes que de mulleres, se iba a valorar de outra maneira, seguro, seguro. Me parece triste, pero eu penso que é así. Se valorará co tempo, supoño, pero a historia escriben os homes, aínda temos moito que escribirnos. Eu supoño, creo que sí que hai certa valoración, sí que hai certos cambios, pero todavía teñen que pasar moitas cousas para que se siga valorando o traballo da muller, non vale só con festexar determinados días ou todo axuda, pero aínda falta tempo para esa valoración.